O meu marido un degenerado. Quero a separación. A miña muller non vai encontrar home como a min. Son un marido exemplar. Bueno, se queren comezar. Pero señora, que trae nesa bolsa? O meu marido está enfermo, vonllo demostrar. Entón vostede quere divorciarse do seu esposo e o motivo descoñécese. Pode contarnos que pasou? Xa yo conto eu, esta muller pensa que ya engañei. Minto logo. Que vas a sacar aí? A ver que inventas, porque non creo que haxa na... Hostia, El ojo non é esta porca que lle andas clavando. estás un pouco confundida. Ai, sí. Vamos a ver, coita, muller. Sí, Vou deje, deixar sigue. claro. Eu clavo ya solo as putas. A esta faco yo amor. El ojo eu non che valgo para nada, non? Caseime cun degenerado. Xa mo dicía miña nai. Imaxes de arquivo. Cajo na cona. Que gordo salgo pola televisión, carallo. Bueno, ton solo. Vou coller aquí. Vou pintar as uñas. Pa que sexa máis real o conto. Parecen mans de muller e todo. Aí, listo. Bueno, Margarita, estamos solos. Ven pa aquí. Os estás guapísima, carallo. Dios, sabes como me chamaban a min no colegio? O mandingo blanco. Xa non aguanto máis. Dios! Ah! Ai, Virgen Santísima, Dios mío. Estás preparada, cariño? Oh, Ah! Toma medicina. Toma. oh. Che, un momento. Faga o favor de sacarme esa cousa de diante. Ven comigo, meu amor, ven. A ver, muller, que miras? A miña Margarita tamén complace en todos os aspectos. Cousa que ti non faz. Non me pide cartos para comprar roupa e non lle teño que escoitar as túas tonterías. Ela está calada e fai o que ten que facer. E aínda por riba xa cagastes porque ahora todas as mulleres de aquí viron o vídeo e van a querer chingar comigo e deixo clarísimo que son home fiel a Margarita ao 100%. Coa muller que tes se vas con unha sandía. Ves como eres un ignorante? Ou vos a contar a todos algo que vos vai deixar alucinadísimos. A froita, neste caso sandía, claro, ten unhas propiedades e unhas vitaminas moi boas para a pel. Eu me sinto un rapaz outra vez. Entón, polo que estamos vendo, vostede disfruta ca sandía. Fruta, disfruta. Dios, que fixo? Dame a sandía! Está quieto! Solta! Para, joder! Non nos podes deixar ser felices, non? Non! Quietiña. Este tema non ten solución, así que lle concedo a demanda de divorcio, están separados. ¡Pendanga! Non! ¡A tomar polo cu! Margarita! Caso pechado. Pois nada, outra vez soltei. Bueno, que? O programa este donde mete?